De seguido, ides ver unha simulación dun conflicto que podería ocorrer en calquera instituto. Noí e Xulián Magariños tratamos de arranxalos no noso servizo de mediación. Puso unha mesa de riba. Inmediatamente todos as facturas de estudio. Pero se non... Agora sí, vamos aquí ao xefe de estudios. Veña. A culpa é de parte. Veña. A ver, que te pasa? Que te trae por aquí? Que estabas precisando con Marcos. Contame. Normal, dende hai tempo comezou a comportarse dun xeito agresivo comigo. Hoxe, por exemplo, colleu entre toda a clase, puxeronme todas as cousas en riba do armario. Escribiron cousas na pizarra e... Desde cando e por que te levas mal con Marcos? Bueno, creo que empezou cando el rompeu coa súa moza, que eu comecei a salir con ela. Que che pasou con Marcos? Que deixouche así? Deixoume porque di que paso demasiado tempo contigo. É normal, gustanos estar xuntos. Xa o sei, pero non acepto. Ti non te preocupes. Creo que desde ese momento foi cando comezou a comportarse desa forma. Vale. E ti eras amigo de Marcos antes? Sí. Vale. Vou ter que poñer unha solución. O servicio de mediación sirve para arreglar, sobre todo, problemas entre alumnos. Pero hai dúas cousas que deben estar claras. Primeira, tendes que querer arreglarlo os dous, tanto ti como ele. Se os dous queredes arreglar ese problema, dado que fostes amigos, é posible arreglarlo. Segundo, ti fixeches algo mal, el fixo algo mal. Recurrir ao servicio de mediación substitúe as sancións. Se é que chegades un acordo e se é que cumplidas. Ao salir de aquí, tens que coller un impreso na conserxería, cubrilo e depositarlo no buzón que está enfrente. Eso é para solicitar a mediación. E se poñerá en contacto contigo ou ben a orientadora ou a responsable do servicio de mediación ou eu. Decidiremos quen vai mediar entre vós e todas as circunstancias que vos afecten. De acordo? Vale, pues collo impreso para salir de aquí. Adiós. Chao. Hola, chámame Alex e este é o meu compañeiro Bruno. Como vos chamades vos? Eu chámame Marcos. Eu me llamo Luis. Estades aquí porque tendes un conflito e aceptaches solucionalo mediante unha mediación. Xa sabedes que este é un proceso voluntario, confidencial, vos tedes o poder de decidir, pero deberíades respetarvos e respetar as reglas, como pode ser o turno de palabra, non insultarvos, ser sinceros, etc. A nosa función é axudarvos a chegar a unha solución, pero nós non imos ser os que propoñamos que a esa solución, senón que ides ser vos os que cheguedes a ela. Nós non somos xuíces para dictar unha sentencia ou algo por estilo, senón que sodes vos os que chegades a solución. Vale, antes de nada, por favor, hai que manter a compostura. Grazas. Podemos separar un pouquinho, vale? Vale, sí, perfecto. Grazas. Ben, Luís, vou comezar por ti. Contame, que che pasou? Bueno, despois dunha pelexa que tiven con el na clase, fomos a ver o xefe de estudos e recomendounos vir aquí. Todo comezou o día que este máis Susana, o Pedro. Por que me chamaches pasado? Pois creo que deberíamos falar, porque teño que deixar 5 minutos. Por que?
Pois porque últimamente nunca estamos xuntos. Sí que estamos juntos. No, tal, non, sempre estás cos teus amigos, que estás comigo. Sinto moito, pero... Ei, parejita. Sinto moito, pero... Isto ten que estar mal. Comecei a salir con ela. Dende aí, todos na clase comezaron a meterse comigo. Comezou na clase de informática, poñéndome o ordenador. Veña a ver cada un o seu, sentados nos vosos sitios e a traballar. Sí? Hola. Hai que chegar antes. Veña todos a traballar, abride e seguides facendo os exercicios do último día. A ver, esas risitas. Tendré bastante que comer. Luis, ¿dónde vas? Luis, a ver, no rides. A ver, ¿pasa algo? No. Nuria, ahora mira, a ver. ¿Qué lle pasa a Luis? Que vos deixado unha vez, Logo nos pasillos. Pero imos ver. Non poñedes polo pasillo. Que é o que pasa? Que tedes entre vos todos? É moi estreito. Moi estreito? O que? Ata fai pouco comezaron tamén na clase a poñerme a mesa enriba. Xa era a segunda vez. Vale, entón, isto comezou porque Marcos dixo a Susana e ti comezaste a salir con ela, non? Ben, contame, como te sentiches? Pues sentime mal, normal, a ver, todo o mundo deixou de falarme, como para falarte. Por favor, Marcos, respeto tú. Sí, gracias. Continúa. Pois eso, como ves, este comportamento que teñen comigo. Vale, ben. Ben, Marcos, contame, que che pasou? O primeiro é aclarar que Susana e eu non rompemos. Simplemente foi unha discusión que tuvemos porque por celos, porque pasaba moito tempo con ele. Pois é que quería falar, porque creo que pasas moito tempo últimamente con Luis. Sinto moito, pero necesito un tempo para pensar sobre o que está pasando, sobre a nosa relación. Pero cando vi no parque é que non pude aguantar. Por favor, Marcos. Sí, pero é que producirme tal... non sei como dicilo. Pero é que non pude aguantar, porque este acercouse a ela simplemente cando eu me enfadei con Susana, aproveitouno para acercarse a ela. E iso non o podo consentir. Todo o que lle fixemos, todo o que a clase non pasa dele, non lle fala, si, é verdad, non o vou negar, pero é que este fillo... Tranquilo, Por favor, respetamos o turno de palabra e non nos insultamos. Sí. É necesario para a mediación. Como te sentiches? Home, pois, eu sentime mal, porque simplemente por unha discusión que tuvemos, pois toda a relación que tiña con Susana estropeouna Luís, simplemente acercándonos. Eu pensaba que éramos vos amigos, pero resulta que é un traidor. O sea, que o que estás dicindo é que despois dunha discusión que tiveches con Susana, Luís roubouche a moza e aí comezaron os problemas. Sí, aí comezou todo. Ben, agora que xa sabemos os vosos puntos de vista neste conflicto, pois vamos a proceder a buscar unha solución. Luís, comecemos contigo.
Que necesitarías que sucedese para considerar resolver o conflito? Os mediadores continúan facendo as seguintes preguntas. Que estarías disposto a facer? Que solución che parece máis realista? Que solución che parece a máis xusta? Ben, Luís, entón, según estás dicindo, ti estarías disposto a pedir perdón sempre cando seguises con Susana. Sí. Ti, Marcos, estarías disposto a perdoalo, pero con a condición de que deixes Susana, non? Sí. Ben. Bueno, vale, pois parece que non chegamos aos un acordo. Entonces, eu penso que o mellor é que deixemos un día pasado mañán, por exemplo, no primeiro recreo, xuntámonos outra vez. Vale. Parece? Sí, estou de E acordo. a ver se daquela, pois, a meditáis un pouco e podemos chegar a un acordo xa. Vale. De acordo todos? Sí, sí. Espero que neste tempo pensarades nalguna solución para este conflicto e consigamos hoxe chegar a un acordo, vale? Veña, empezamos. Bueno, Luís, crees que poderíades continuar a vosa relación? Non, eu penso que xa é tarde. E ti, Marcos, crees que poderíades continuar con a vosa relación? Eu penso que, aínda que non nos imos levar mal, pero a nosa relación non volverá a ser como antes. Ben, Luís, como poderíamos concretar esta solución? Eu pediríalle perdón a Marcos e se el quere, podería deixar de estar xunto a Susana cando ele estea presente. E ti, Marcos, que che parece a súa proposta? Pois, eu estou de acordo, pero non vexo necesario que teñan que estar separados cando eu estou. Creo que podo soportalo. Ben, pois chegados a este punto, só queda redactar un acordo para que ambos o firmedes. O primeiro punto di que ambas partes pídense desculpas se son aceptadas. Bueno, comenzarei eu pedindoche perdón por comezar a sair con Susana tan apresa. Pois eu tamén terei que pedir perdón por todo o que pasou e non me volvería a meter contigo. Vale. Bueno, pois agora só queda firmar. Comezaredes vos, por favor. Ben, recordade que este acordo vai estar supervisado durante un tempo, polo que procurade cumprir. Vale.